Estamos diante do Instituto Eduardo Pondal, onde hoxe un alumno asasinou a 17 dos seus compañeiros e a un profesor. As vítimas estaban realizando un examen cando o alumno entrou e disparou cunha escopeta. Pero o que todos nos preguntamos é, cales foron as causas que o levaron a cometer este horrendo crime? Non o entendo, non lle atopo ningunha explicación, porque non era un mal alumno. Eu diría mesmo que esta tiña certa sensibilidade, por eso non podo atopar ningunha razón que explique semellante barbaridade. Bueno, temos que considerar que este rapaz estaba baixo unha presión moi importante por o examen que ele tiña que realizar con estes rapaces que asesinou. Entón, todo o mundo sabe que o estrés e a ansiedade pode levar a unha persona a perder a cabeza e ser capaz de facer calquer cousa en un momento dado que ao mellor en un estado normal non faría, e polo tanto todo parece indicar que este podía haber sido se non un motivo racional, se acaso, pois sí, unha cousa que poidese explicar esta desgraciada circunstancia. Fai unha semana que a mozo deixara polo mellor amigo, eso tiño bastante afectado. Pero esta non parece ser a causa principal, xa que nin a súa exmoza nin o seu acompañante actual están entre as vítimas. Por outra banda, a familia do asesino non se explica as causas deste tremendo crime. Non é posible que o meu fillo fixera eso, non. Carlos é un rapaz bo e estudioso, nunca lle fixo mal a ninguén. Onte pasou toda a noite estudiando para o examen que tiña hoxe e pola mañán quedou dormido. Se pechaba a porta e entonces vin que o rapaz baixaba correndo as escaleiras. Eran as 10 menos cuarto, máis ou menos. De repente parouse e voltou cara arriba tamén correndo e facendo moito ruido. Claro que sí que volveu a casa, pero porque se lle esquecera a calculadora. Pero nada máis acolleu, volveu a sair rapidamente. A verdade é que hoxe o rapaz non tiña un bo día, Non vai o fillo de puta se me cruza diante da furgoneta. Ben apurado que iba, cara, e non se me cruza diante da furgoneta. Se chegas a ver que vai facer, me falte Dios se non lle paso por riba, hostia. O que parece claro é que o rapaz é culpable, xa que foi atopado pola policía no lugar dos feitos e coa arma homicida na man. O interrogante que xurde agora é: de onde sacou un rapaz de 17 anos unha escopeta? Na miña casa nunca houbo armas ni nunca sabrá. Pois non sei, eu vi non entrar, pero como non lle vi, pero tamén podía traer máis a gabardina. E ao pouco de entrar sentiron os disparos. É un rapaz bo e estudioso, nunca lle fixo mal a ninguén. Drogado mesmo, hostia, drogado. No me vayas a engañar y la verdad dilo justo. A lo mejor yo te gusto y quizás sea bien
para los dos. Polémica sentencia en Italia. Según un juez de cómo No me el acoso sexual no es delito si se vayas a hace por amor. decir que no te has dado ni cuenta. No digas lo que no sientas por mí. No siento la verdad. Soy tu refugio de amor. Mis besos yo te daré. Haré lo que quieras tú. Mi dulce querer. Watch Dateline, Wednesday and Saturday at 8. No me vayas a engañar, di la verdad, di lo justo. A lo mejor yo te gusto y quizás sea bien para los dos.